Hoxe traemos aquí unha boa nova, o cumprimento dun dos acordos entre o Grupo Municipal da Marea Atlántica e o Grupo Municipal do PSDG-PSOE, a gratuidade das escolas infantís municipais. É positivo e é beneficioso para as coruñesas e os coruñeses desta cidade, especialmente, tamén hai que dicilo, para os máis vulnerables. Un regulamento que trae importantes e notables cambios. É a gratuidade de 0 a 3 anos. A modificación dos criterios de admisión. Dende a Marea Atlántica temos claro que nacer nunha familia humilde non pode significar quedarte fora dos dereitos sociais. Unha aposta contundente polo ensino en valores, tamén como a identidade da rede, priorizando o fomento da igualdade, o respeto pola diversidade, a atención á diversidade, a sustentabilidade ambiental, a alimentación saudable. Un dos grandes cambios que contempla tamén este regulamento é a defensa das traballadoras. E, efectivamente, dende un concello as competencias son as que son, pero, evidentemente, sí que nos temos que encargar de poñer en valor aquelas que están sostendo da vida, aquelas que son as que coidan das nosas pequenas e dos nosos pequenos e aquelas que, ademais, pois en este momento son absolutamente imprescindibles, tal e como se está demostrando. Aposta polo galego como lingua vehicular. O que me sorprende, teño que dicir isto nun plano moi negativo, é que dende o PP se fale de impoñer o galego. É inexplicable que representantes públicos galegos desprecen deste xeito a nosa lingua. Eu convidos, de verdade, a ler este informe da Organización de Nacións Unidas nas recomendacións que nos dá a representantes públicas, as que nos insta directamente a tomar medidas para revertir este incumprimento dos dereitos humanos. Hoxe traemos aquí cambios, xa dicíamos anteriormente, moi relevantes, cambios que son positivos, que significa, en definitiva, sumar. Temos clara unha cuestión, e é que a nosa posición non vai a ser a mesma oposición que recibimos nos 4 anos anteriores. Vai a ser unha oposición xa para o ben común das maiorías sociais. Estamos convencidas de que esta é a mellor maneira de axudar a Coruña.